co inicio de xuño, a un paso, e San Xoán preto, a sardiña volve o foco do cerco galego. A toda agora as embarcacións máis pequenas pescaban a especie que tiña un valor baixo en lonxa. Agora o sector agarda que os prezos melloren e aumente a cota diaria. A sardiña é unha especie das máis populares no verán, xa que enche os pratos en numerosas ocasións, sobre todo a véspera e o día de San Xoán. A frota galega do cerco comezou a capturala en abril para que os barcos pequenos puderan traballar, rexistrando un valor baixo nas lonxas. Morría, non había onde ir. Están aguantando do alento. Están vendendo un euro e pico, 0,80, 0,90. Claro, non ten valor, pero pues aguantas do alento, non é máis que para aguantar do alento. Agora, tiveron un xurel, como foi o que dixen antes, tiveron un xurel para arrimarlle, pues a flota vai vivindo, pero queimouse o mar e agora, pues agora non hai que pasarse. As embarcacións contan agora con a cota diaria fixa que o sector cerqueiro agarda que se amplíe en xuño e de cara a San Xoán. Pues agora en estes momentos se están collendo os barcos estes pequenos, tocanlle 800 kilos, 1200 kilos, de si, pois 1500, pero non é nada, eso non é. A cota da sardiña polo menos tiña que ser 4 ou 5 mil kilos para cada barco, e 4 mil, que agora hai moita sardiña no mar. Agora tiñan que subir un pouco. Non digo agora no principio, porque claro, se agora pos esa cantidad, para estes barcos se quero poñerlle 2 mil kilos diarios. Entendes? Bueno, pois mira, se faz mil e pico, bueno, pois vas vivindo, pero con isto tampouco non se vive. A sardiña é unha das especies obxectivo do cerco, cuxa captura tivo que ser moi regulada pola súa escaseza nos mares. Agora os pescadores agardan poder pescar máis cantidade deste peixe azul xa recuperado, á vez que reclaman máis coidados para as especies. A ver, mira, no verán son 2 meses de verán, ou 3, non son máis. Anque un barco faja un pouco no verán, que o reparte para todo o ano? Nada. Vais, ti podes parar a flota un mes ou 2, pero ti non podes parar a flota 6 meses. E aquí había flota. A flota esta máis pequena levaba 6 meses amarrados no muelle. E claro, os barcos grandes, pois mira, van alá arriba, van aquí, moves un pouco dun lado para outro, pero eles non, eles é barco de ir ali, coller algo e vir para terra e vender. E iso había que cuidalo. Flota, mira, a pesca artesanal, a pesca do cerco, esta de litoral, esta aquel, isto había que cuidalo moito, pero agora a política non anda a cuidalo mal, Política anda aos deles, a ver se quitan un para entrar outro. Dende que se abriu a pesqueira da sardiña en Galicia, as lonxas comercializaron 1.161 toneladas de sardiña, por un importe de 1,6 millóns de euros, alcanzando a especie un valor medio de 1,37 euros o quilo, segundo se recolle na plataforma tecnolóxica da pesca dependente da Consellería do Mar.